Os hostaleiros do Barbanza saíron á rúa para denunciar a difícil situación que están a vivir tras meses encadeando perdas por mor das restricións sanitarias. Na Pobra fixérono con esta cacerolada, a que ademais de representantes do sector sumáronse numerosos veciños e membros da corporación en apoio a un dos piares económicos do municipio. Durante a protesta deron lectura ao manifesto no que insisten no escrupuloso cumprimento das normas sanitarias por parte dun sector que está a ser culpabilizado injustamente. Esta crise non é resultado dunha mala práctica empresarial ou incumprimento das cambiantes normas que fomos capaces de ir cumprindo cunha inteligencia comercial excepcional. Podemos estar satisfeitos co noso traballo. Soubemos adaptarnos ás directrices que nos demandaron as distintas administracións. Demos a mellor versión de nós. Por momento, ninguén demostrou a idea de que na hostalería era unha fonte de infeccións. Non hai probas contrastadas da menor incidencia de infeccións no noso sector. Por lo tanto, chegamos á conclusión de que esta situación económica é resultado de imposicións e decisións arbitrarias que non obedecen a criterios obxectivos. En Ribeira tamén os hostaleiros se manifestaron na praza do Concello para demandar un plan de rescate que lles permita manter os seus negocios activos e non ter que recorrer ao peche ante a imposibilidade de traballar en condicións. Tamén a Corporación Ribeirense apoia as reivindicacións aos hostaleiros, así como o fondo de compensación que ven de ser acordado entre a Xunta e o sector para paliar as perdas.